Claro, vouche dicir un Non? secreto porque non nos escoita nadie, aquí estamos ti máis. Claro, conta. Pero creo que as cocochas ao Pil, tanto no Bárbaro como no restaurante Faro, facémolas de puta madre. Cabuda estaba posta como para a tarde, tío, estábamos no servicio de mediodía, eran as 12 da mañán, oye que están chegando en unha hora, chegan os invitados. Como? Perdona, se a boda é de tarde. E hai segredos ou podrías contarnos a receta? Pepe Solla. Por qué? Os que máis me gustan de Vigo pode ser Otilio e Niño Corvo. Que punto de partida usas para crear un novo plato? Fascíname o mar e o todo relacionado con el e o produto do mar, vale? Por exemplo, en Talaso temos caviar, tamén caviar de beluga. Cal é a mellor forma de gustar unha lata de caviar? Pois pa min é con un brioche con mantequilla quente e aí chimpún tamén con ostras, está bestial. Antes afetábame bastante, sí, verdad, non che vou mentir. Historias por doquier, con Adrián Barreiro. Javier Finsoani, benvido a Historias por doquier. Como estás? Moi ben, moitas gracias por traerme. Bueno, noutra nova edición de Historias por doquier, esta vez un cociñeiro, chef de restaurante Faro, de Hotel Talaso Atlántico, e tamén chef que fun a comer fai unhas semanas e quedei fascinado do ben que se come aí, el Bárbaro. Esos dous restaurantes, como levas, como xestionas? Nada, pois como me sobraba o tempo, dixe... No, pois nada, inténtome repartir un poquiño o tempo entre un e outro, pois vou gestionando cando creo que fago máis falta nun ou máis falta noutro. En Talaso, no restaurante Faro, xa está todo máis rodado, temos un equipo moi afianzado ali, entonces pois ahora mismo igual dedico máis tempo pois ao Bárbaro, non? Sobre todo xa dediquei para poderlo arrancar. Ahora xa tamén, a verdad que os chicos teñen un equipazo, vai moi ben. Aparte, o Bárbaro que facedes cociña de brasa, que ao final o sabor que che dá ese tipo de cociña é moito máis sabroso. Cando fun fai un par de semaniñas, a verdad que disfrutei moito. Profundizaremos máis despois sobre el Bárbaro, sobre o Hotel Talaso, o restaurante Faro, pero xa que eres cociñeiro, eu tamén, como son os teus inicios, ou que día dices ti sendo pequeno, creo que me está gustando isto de cociñar? Pois eu cociñar na casa creo que pois desde que tiña edad máis ou menos para poderlo facer, creo que o facía, porque miña nai era cociñeira, pasaba moito tempo traballando. Meu pai tamén traballaba bastante, entón tocábame moitas veces, eu prefería cociñar e non fregar. Entonces, eso, pois na casa recordo de sempre botar unha man, sempre estar atento, sempre molarme ese rollo, pero despois realmente cando me puxen a facer extras e cando empecé os inicios, non te creas que estaba moi seguro de que era o que quería para min, era como moi esclavo e tal. Pero unha vez que empecé a entrar máis no rollo e tal, sí que dixen, hostia, pois sí que vai ser para min. Pero ao principio, unha vez que me metí nun restaurante ali a currar 14, 15 horas, os fines de semana, mentras teus xoven, ¿no? Mentras teus amigos están por aí, dixen, hostia, isto non sei se para min. E comezas en eses primeiros momentos teus entendo, pues, de axudante ou de fregaplatos, como comeza moita xente, e a partir de aí empiezan a engancharte a cociña. Como evolucionas? Pois eu creo que me enganchou, o sea, desto de engancharme, bueno, estuve en Antonio Vicente, que sí que me molou, pero cando estuve no Grove no Gran Hotel da Toxa, aí eu creo que foi o equipo, non? Porque aparte había un equipazo de profesionais moi bons, o segundo jefe de cociña era Daniel Negreira, que viña de ser o mellor cociñeiro do ano e tal, e o pastelero tamén era Miguel Gil, que era un pedazo pastelero que traballou ahora, estaba en Dubai, creo, por aí. Empezaste a meterte nese mundo, e creo que aí foi onde fixo a chispa e dixen pa diante. Carai. E aparte gustache moito os hotéis, porque aparte da túa experiencia en Talaso, tu tamén no Nagari, nos escudos tamén, nos escudos, tempo, sí. Pois non tiña un rollo dirigido a que fora a ser así, pero resultou que foi así. Traballei en algún restaurante cando cabía as prácticas, as prácticas xa as fixen realmente en NH en Santiago, estudié en Lamas de Abade, e despois estuve un tempo en Toñi Vicente, e de aí empecé de hotel en hotel e surgiu así.
a verdade. Está ben. Bueno, non te expliquei o principio, son 50 preguntas as que te vou a facer en máis ou menos unha hora. Así que espero, Javier, que me podes responder a todas. Algúnas un pouco máis privadas, que espero que respondas. Pero ahora vamos a falar de cociña. Que diferencia notas, porque son 12 anos os que levas cociñando, que diferencias notas da cociña de antes ca cociña de agora? Non sabría dicirche que diferencias noto na cociña de antes a cociña de agora. E que ahora ao final está moi de moda, que falábamos Sí. antes, os estrellas Michelin, menús degustación, Sí. cociña fusión moitas veces. Eso é o que chive, é o que estaba pensando. Agora hai moita... eu cando empecé a traballar, cando empecé a estudiar cociña, non había... Eu non estudiei, non me enseñaron na escuela a facer un ceviche, non me enseñaron... Bueno, ti estudiaches cociña, Sí, claro. non sei canto tempo fai, eu creo que no 2005, 2006, creo unha cousa así, non? Sí. Non recordo que te enseñaran eso na escuela. E agora pois está moi de moda todo este tema de cociña fusión e tal. O que noto é que bueno, hai cousas distintas, nin mellores nin peores, pero as tendencias cambian, pero eu creo que vamos a volver un pouco tamén o de antes, non? E logo, ca túa trayectoria, como definirías o teu estilo despois de diferentes coñecementos, formarte, o teu estilo como cociñeiro? Que difícil, sempre que me preguntan eso. Eu que sei, non sei. A mí molame moito, por exemplo, El Bárbaro non é un sitio de mar, ainda que temos nosas sugerencias tamén e tal, pero a min fascíname o mar e o todo relacionado con el e o produto do mar, vale? Eu definiría como que o que máis importancia deu é os puntos, punto da carne, punto do peixe, o sea, pareceme fundamental o tema dos puntos, o tema da calidad do produto, e un pouco guíome por aí, vale? Podes ter un entrecó, un peixe de puta madre que como o pases no forno non hai peixe, tío. Aparte, cando tes un bo produto, moitas veces, canto menos se toque, Canto non? menos estropees, mellor. Que o que te des no talaso e no bárbaro, Sí. que, por exemplo, provei o tataki, Correcto. que estaba moi bo, o arroz, que é espectacular, del bárbaro, que está en Bayona, O de calamar? o de calamares, para probar un pouco de todo. Como xefe de cociña, que crees que os valores ou as cualidades que tes que ter, ou que ten que ter unha persoa para un cargo ao final desa responsabilidade? Pois eu creo que tes que saber formar un bo equipo, saber o sea, ter moito punto de gestión co personal, porque é un tema bueno, complicado, pois porque cada un, é verdade, ao final ten as súas inquietudes, os seus temas, e o que mola, ao final, por exemplo, no restaurante Faro, en Talaso, hai un equipo xa moi consolidado que le leva moito tempo aí, pois que ao final se sintan a gusto, que ao final chega o brao, que cando mes traballo hai, pero tamén é xente xoven, que hai un festival non sei onde tes que mirar de que poidan ir, porque ao final eso é positivo, ao final eso é positivo para que traballen a gusto, para que estén a gusto, e hai que, aparte de que sepas cociñar, facer unha carta de puta madre e todo eso, hai que saber... Claro, saber gestionalos e que tamén estén cómodos. E que estén cómodos. Aparte que pouca xente coñece o que estar nunha cociña, o que estar no medio dun servizo con 6, 7, 10 comandas e ter que correr, iso sabémolos pouco. Sí. Así todo de golpe, que desde fora dirán, joder, non é pa tanto, ao final de cociñar, sí, pero bueno, é un estrés, aparte, nós os cociñeiros máis non lo metemos a nós mismos porque salga todo perfecto, todo non sei que, sí. Claro. No restaurante Faro do Hotel Talas Atlántico, que está en Ollas, se vas pola carretera de Bayona, pasas, está aí, se ve na ladeira, na ladeira montaña, con boas vistas ao mar. Hai que proposta gastronómica tedes, tanto en carta como restaurante, como almorzo, buffet pola mañán? Sí, temos o que temos de buffet, o desayuno, é o que temos para desayunar, un buffet libre, e despois temos o restaurante restaurante carta,
para xente que ven de fora, que a verdad que temos bastante afluencia de clientes de fora. Para os alojados tamén temos carta e temos opción de menú talaso, que o damos no restaurante. Non facemos buffet de comidas nin buffet de cena. E menú que sería un menú... Menú son 3 primeiros, 3 segundos e 3 postres como un menú do día que se pode escoller. Un menú do día, correcto. Calquer día. Correcto. Daslle moita importancia ao tema do peixe, non? Sí. No Hotel Talas. Sí, nos por onde estamos, bueno, é que eu non sei, eu son da Estrada, pero levo vindo fora da Estrada moito tempo, no Grove, en Vigo xa levo moitísimo tempo tamén. A min, xa che dixen antes, apaixóname o tema do peixe, marisco, é un pouco a proposta que temos, pois agora estamos traballando na carta nova, estamos aí a voltas ca gamba roja, que con un tartar de calamar, pois moito produto. Ostras, a nos molanos moito o sabor primario, os erizos, sabes, o sabor en crudo, de ese sabor a yodo e tal, pois é unha cousa que me emociona moito. Por exemplo, a fusión en Galicia con outras cociñas de fora, teño entendido que che gusta moito a cociña oriental, hai fusionadelas. Sí, eu meto, vamos, non son un especialista, que hai xente que o fai genial, non? Tema japo, chino e tal. Pero sí que lle meto algunha técnica polo medio, vale, un marinado, un tataki, cousas que fun vendo, que aprendín con, que che dixen antes, Daniel Negreira no Gran Hotel da Toxa, que tipo ten ahora restaurantes en Taiwán, era un puto máquina sobre este tema. Sí, a verdad que se con algo fusiono suele ser con rollo japo, así. E cando fusionades, porque a xente cada vez demanda máis ese tipo de fusión, ese tipo de cociña, vos notádelo cando a xente ven? Eu non diría, non é unha fusión moi bestia, sabes? Non é unha cociña que digas, hostia, pero sí que lle metes certas, por exemplo, eu o stick tartar de carne eu para facelo eu metolle mirin, metolle un pouco de wasabi, sabes? Claro. Non lle meto, pois son cousas sutiles que notas polo medio que dices, hostia, este que vos está distinto, ten un picante que viene e se va. Claro. Pois eso claro. é wasabi. Claro. Sabes? Pois facemos así cousas. E logo tamén facedes eventos, bodas, comunións, ese tipo tamén, de eventos. Tamén, sí. Tamén facemos bodas, que xa estamos con elas. Este sábado xa dimos a segunda da temporada. Comunións, que estamos en época de comunións. Sí. E gustan as bodas? Non, porque unha semana antes hai que facer moita produción, hai que deseñar moito. Que conste que non falamos nada antes deste tema, porque non me gusta moito o tema das bodas paguas. Encantado, vamos a ver, sí, no. Pero non... A ver, non é nada malo, pero eu tamén o digo porque habrá cociñeiros que, sobre todo cando se fala con un cociñeiro, a quen lle pode interesar esta charla son os cociñeiros ou estudiantes de cociña, non? Que moitas veces dicen, joder, como pode ser facer unha boda? E que sempre quedar de comer a 200, 300 ou 500 sí, ten un traballo previo. Sí. Que a veces rutinario, non? Ese o que tiene un traballo rutinario que ao final ten o punto do aperitivo e tal, e facer o dossier de bodas, cambiar os aperitivos e ver o que fan por aí e tal, eso sí que me mola bastante, vale? O rollo rutinario xa cando levas moitas bodas, de ter que elaborar o mismo plato pois 120 veces, o sea, é o que non me mola tanto. Pero como che digo, teño un equipo moi bo, e Marta, en este caso, é a chica que teño o sea, comigo, con Miguel, que é o segundo, coa supervisión nosa, é a que leva sobre todo a carga dos eventos. Nos facemos os menús e estamos con ela, pero ela gestionase moi ben e é unha crack. Gustalle a parte de facer eventos. O sea, o ano pasado foi a boda do meu irmán. E eu cando comía pensaba, os aperitivos ben, ao final poñenche empanada, poñenche pulpo, croqueta, langostinos, vas comendo, logo meter marisco. Cando chegas a carne o peixe, os que organizades bodas sois conscientes de que entre todo o que se bebeu e todo o que se comeu, si hai unha folla de lechuga, moitas veces daríanos igual, non? Eu teño moi claro, vouche dicir un secreto porque non nos coita nadie, aquí estamos ti máis. Claro, conta. Eu, por exemplo, cando chegamos a carne, vamos a ver, eu teño aí, se teño un solomillo, eu teño todos solomillos marcados, non? No, marcados non. A carne facémola no momento, non, sí. Se sean 200, sean 300. Tenemos a guarnición emplatada, regenerámola, pero a carne vai un momento. O peixe tamén marcámoslo e terminamos no momento, pero non temos a carne marcada, eso está temperada solo. Pero, por exemplo, se son 200, non teño 200 solomillos cortados, jamás.
a veces me la juego y tengo que correr en el último momento. Pero se son 200 e ten un menú largo, dis, estos van a pasar 20. Tes 180 solomillos e tes os outros solomillos sen cortar. Claro. Telos aí, vamos a ver. Non vai a ser. E normalmente acertamos sempre, pero algunha vez sempre ia aos camareros e decantando a xente que pasa, vale? Sí. E decantando a xente, vamos facendo contas, hostia, que non pasaron indo aos 20, non pasaron, e a veces temos que correr, pero normalmente cando chegan a carne a xente está petada, tío. Sí. Eu cando vou a unha boda, xa co aperitivo, xa casi iría a barra libre despois. Sí, claro. Claro, sí, ao final a xente prefiere moitas veces beber que comer. Vámonos ao bárbaro, al bárbaro. Aí como se escolle a carta que porque ao final é un restaurante que está no centro de Baiona, hai unha variedade de restaurantes importante, ao final hai moito de marisco, hai algún mexicano, pues, crepería, bueno, pero chega al bárbaro, que algo que eu creo que é moi diferente a Baiona. Totalmente. Aquí había un local que era Freiduría chamábase, vale? Que pois era do grupo tamén empresarial Talaso Atlántico. Bueno, pois había un socio ali que se jubila, decidese cerrar, entonces propónennos a min, a Rosana, que é a directora de Talaso, estaba tamén María, que é unha das a gestora, a jefa. Xuntámonos e propónsenos que facemos aquí? Montamos algo? Eu dixen, veña, vamos para adiante. Estuvimos pensando, vendo o que había ao rededor e tal, e chegamos á conclusión que non había moito rollo, o sea, hai moito de tapas que o fan moi ben, ir a tomar uns calamares, un pulpo, croquetas, sitios moi guapos tamén, marisco tamén, peixe e tal, pero así de rollo como carnes non había moito. Entonces, pois, fomos empezando a tirar por aí e saleu a carta esta, así. Según o enfoque que lle fomos dando ao local e tal, pois creo que concorda bastante a carta bueno, te estuveches ali, sí, como quedou o local por dentro decorado e todo. Aparte, moi boa época para abrir, porque lín estes días son noticias de que Baiona en verán creo que triplica a poboación. Unha locura. Pero en inverno é unha putada, non? É dicir, cando abres en Baiona tes que ter en conta que logo os invernos só se traballa fin de semana, supoño, sí. Non sei se traballará... Nos ahora mismo, por exemplo, xa abrimos, cerramos lunes, martes, abrimos miércoles a mediodía, jueves os dous servicios, viernes e sábado igual, e o domingo a mediodía solo. O sea, o miércoles xa probablemente xa non abrimos. Sí. Non sei como vai ser, nos abrimos en Semana Santa, xusto. Non sei como será en noviembre aí, ainda non sei. Pero ten pinta que Baiona en invierno é moito máis... apagas un pouco. O sea, sí. Podemos atopar cociña galega en el Bárbaro? Cociña galega en el Bárbaro... Depende o sea, a base está da cociña galega, ao final sempre está cando faz calquera cousa que lle metes unha olliña de laurel ou un tal, sempre está non, creo. O sea, cando estábamos facendo outro día o fondo para os arroces, que pois unha olliña de laurel ou non sei que, non sei canto, esas cousas sempre hai, pero cocina clásica gallega como tal, non creo que non. Non sei se tanto no Talaso como en el Bárbaro xogades cas tempadas de produtos aí para inverno, pues, de setas, de peixes. Sí, no restaurante Faro, sí, sempre, sí. No Barro por ahora estamos comenzando, estamos metendo empezamos ca carta, vale, para que os chicos empezaran a rodarse ben, estamos metendo, pois, pouco a pouco sugerencias, que si pulpo, que si solo mellora con foie, estamos así metendo cousiñas novas en sugerencias, pero no restaurante Faro sí, de feito ahora estamos a tope cos espárragos, con mero, que tamén é un peixe que está ahora de temporada, estarán a caer os tirabequis, guisantes lágrimas, sí, xogamos bastante con eso. Cando diseñas a carta, o menos Faro xa levades tempo, pero cando diseñas unha carta para el Bárbaro, hai un produto que a ti che guste, que digas, isto sempre o uso, porque eso gustar moito, non sei se o pulpo... Cocochas. É o teu preferido? É dos meus preferidos. Pero é preferido o teu ou preferido o teu e logo ainda por arriba a xente? É que eu creo que habrá xente que non lle guste. De feito, creo que un día aí que hubo unha persona que non lle gustou, joder, que pode pasar. Pero creo que as cocochas ou pilpil, tanto no Bárbaro como no restaurante Faro, facémolas de puta madre. Están moi boas. Aparte, temos que pasa unha cousa que sempre me gusta poñer e non solo quitar, porque conseguimos unhas cocochas moi guapas. Son de moi boa calidade, unha pedazo de cococha, entonces creo que é un produto top
sencillo, clásico. Hai segredos ou podrías contarnos a receta das túas cocochas? A que temos en Talaso é máis simple, el pilpil con unha patata rota, non ten moita máis. E a que facemos no Bárbaro vai por debaixo cunha tortilla vaga. Son moi gochos, están moi bo. Leva unha tortilla feita solamente por un lado con patata chip e as cocochas ou pilpil por riba así todas esparramadas. Eso é unha mezcla moi bestia. E recomendarías probar, por exemplo, do Bárbaro, se vai alguén a primeira vez, esas cocochas? Eu probaría, aparte leva por riba piparra, allo tostado, a piparra que se corta un pouco con ese picante, cortache un pouco a grasa da salsa do pilpil e todo eso. A min é un produto que últimamente sempre o teño, non o quito nunca. Sí. Ahora, pues nada, apuntamos as cocochas para ir a probar al Bárbaro. E logo tamén ca tradición, intentar xogar ca tradición e ca innovación, non sei se o Faro igual é máis cociña tradicional, logo o Bárbaro intenta despois xogar igual que as coccións, creo que no Bárbaro tedes Hosper, pode ser, non? Sí, que é algo que se está usando agora, non era tan común antes. Sí, Hosper temos nos dous sitios. Non é Hosper, sempre me chaman a atención, porque Hosper é a marca en horno de brasas, este non é Hosper, é Top Brasa. Eu a veces falando levamos xa anos traballando con eles, sempre lle digo aos propios proveedores de Top Brasa, o joder, o Hosper tío, que non é Hosper. Sí, ¿no? Pasa que está como do Colacao, todo de Colacao. Pero podían poñer Hosper, pero sin H ou algo así, non? Que digas, como marca china, non? Pois sí, no Bárbaro que facemos un pouco pois temos horno de brasa, temos carne a brasa, é o horno que utilizamos basicamente. Temos outro para pastelería e tal, e despois temos un runner e outro vapor para máquina para facer a baixa temperatura, pero ao final casi todo pasa por a brasa. Temos unha costilla a baixa temperatura que finalmente rematase na brasa tamén. O tataki que probaches ti vai marinado nun rollo así medio japo e despois márcase na brasa. Entonces utilizamos un pouco esas dúas coccións de baixa temperatura e despois hostiazo fuerte de brasa. Como se confecciona a carta perfecta? Por exemplo, cando tiña os padróns antes das hamburguesas, ao final sempre pensas unha carta pequena, pois que teña igual 3 peixes, 3 carnes, algún arroz, algunha ensalada, entrante, pois sempre hai que ter unha croqueta. Iso te preocupa decir, eu creo que estes 3 carnes teñen que estar? Como se pensa niso? Eu, po Bárbaro, sempre apostei máis por unha carta máis reducida, e despois no Brao, pois, ter sugerencias, foras de carta e tal, porque ao final obligaste a ter moita mercancía. E se non che sale, tío, ou a tes que tirar ou non a tes que tela quedar cando non crees que está no mellor momento. Entonces eu prefiero ter pouco e de traer fora de carta. Pois mira, ainda me ofreceron outro día un lomo de Angus de Nebraska de non sei que, non sei canto. Pois tes esas racións, tes 16 racións hasta que salen. Así pois evitas que se me estropee isto o que está aí, non, eso non mola. Eu prefiero unha carta máis reducida, manter cousas que crees que son que hai que manter necesarias, e despois traballar con foras de carta. A carta de Talaso tampouco é moi grande, non. Porque sí que hai moitas sugerencias ali. Sí, non? A mí eu son de cartas pequenas. Eu cando vou a un sitio veso poucos platos, me gusta porque ao final sabes que ao final teñen que sair, teñen que rotar, e cando tes unha carta pequena interesa ter platos que saian e que funcionen, non? Ao final pues, vas a clásicos, ou intento moitas veces preguntar que me recomendas a primeira vez que veño, que me recomendas? Se me decías ti das cocochas, non? Pois ao final sempre hai platos que che van gustar máis. Claro, sí. E despois marcache os clientes, eso. Eu cando cambio a carta saco no programa un listado de platos máis vendidos, e eso marcache o cliente. Ao final eu podeme molar as cocochas, pero se salen de último sería un cabezón se sigo poñendo. No, ao final está entre os top. É curioso, iso me pasou cando abrín, o tema de como sitúas, en que lugar sitúas un plato ou outro. Por exemplo, se sitúas un plato primeiro, sae máis que se os pos no medio. Correcto. Ou sae... Eso está estudiado. Claro, o último sae máis que o que está no medio. Me vas a veces, joder, este plato non sae. Ou o cambio de nomes, tamén intervín moito o nome. Sí, ti sabes como é o tema. A veces dices, joder, teño este plato aquí que non me sale moito, está moi bo, rentable e tal, pois daslle unha volta, cambias de dos pum e de repente empezas a salir. Pois, ou donde o sitúas na carta, ou o nombre que lle tes,
ou sí, eso. Eu tiña uns fingers al ajillo, que claro, xente le allo, digo, toda a noite aí, digo, va. Fingers de pollo asado. Pues claro, fingers de pollo asado son al pollito asado, Claro. tal. E dixen, pollo, cambiei yo, todo o mundo quería fingers de pollo asado. Así. O sea, non querían ajillo. Sí, Pues bueno, sí. entonces aí... Eso pasa. E as intolerancias en día unha putadiña, non? Sí, a verdad que sí. Hai que Moitas estar- veces tamén se pensa niso. Isto non lle meto gluten porque hai que ter un sin gluten. Aquí un sin lácteos. Nos xa facemos, imagínate, nos temos emulsión de quinchi, emulsión de non sei que, facemos emulsión, bueno, facémolas con leite, facemos como en vez de mayonesas, facemos lactonesas. Digo, iso non podo comela, iso é intolerante a lactosa. Claro, pero que facemos nós? Xa con leite sin lactosa. Tampouco me senta. Claro, pero nos preguntamos se é intolerante a proteína, a leite, se é tal, pero xa nos quitamos moitas cousas do medio. Se podo utilizar soja sin gluten sempre, sabes, xa para irme quitando cousas do medio, ainda así, pues temos que marcar os temas das intolerancias e alérgenos, que a veces hai moitas xa estamos moi habituados, pero a veces venche un alérgico a los sulfitos. E cando te das conta é que casi todo ten sulfitos, tío. Sí, os alerxias é un mundo complicado que hai que ter cada vez máis atención, que é normal, que Sí, nos formámonos de eso, ainda fai pouco fixemos un curso porque hai que estar formado para ese tema, sí. A mí resulta curioso moitas veces vou a comer así, te digo, non podo comer lactosa. Ah, gluten nada. Eu non. Que pasa eso, a veces. Claro, che din, no, creo que non leva. De repente un puré aí super cremoso e dices, isto leva manteiga ou leite. Xa que che diga un tío que te está atendendo, un profesional, imagino, un camarero profesional, eu creo que non leva. No, claro. É que non é creer ou non creer, ou leva ou non leva. Claro. E logo tamén están o tema dos veganos, porque aí tamén hai que ter cada vez máis, non? Sí, ahora mismo nos en el Bárbaro non temos unha carta como veganos para veganos, pero sí que podemos adaptar cousas. Que unha brasería, tío. O sea, bueno, tedes aguacate a brasa, que está bo. Aguacate a brasa. Aguacate co pico de gallo, co pedín tamén de guarnición, e piña tamén, non? Con kimchi. E piña, sí. Que ben iso, Como me gustou. Ese aguacate a brasa. Guai, está guai, pero podes adaptar cousas, pero sí que no restaurante Faro sí que temos unha pequena carta con opcións para veganos, vegetarianos e demais. E a presentación dos platos, que importancia lle das, porque hai sitios que lle gusta moito, non? O valor presentación, sabor, porque a veces dicen, pues 150 florecitas por encima, pero no. Ti que 150, yo tuve esa época tamén, sí, ¿no? Eu creo que todo tamén. Pero eu creo que non sei, igual que me estou xa facendo un pouco maior, pero eu creo que menos es máis. Nas decoracións, sabes, tan... E me compliquei moito a veces en algunhas cartas e despois dicía, para que me complicaría tanto, tío, che total. Pero bueno, eu doulle moita importancia á presentación, pero cúsame como moi limpio, moi pulcro os platos, doulle moita importancia a eso. Pero non estou xa no rollo de moita florecita, moito espectáculo ao redor do plato. Sí que temos un entalazo, perdón, que leva tanto tempo e a xente molalle moito, que son as zamburiñas ou borandeiras, depende cando estén na época, gallegas, que nos veñen vivas daqui, frescas. Sí que facemos como unha base de algas e tal, e ao redor como un doble plato que lle metemos hielo seco e fai como a bruma da costa, non? Sí. E lle dá un pouco de rollo, ese sí que o manteño desde fai moito tempo na carta, porque, bueno, a xente molalle ben e xa pide ese plato e xa saca o móvil aí para gravar. Xa. Claro, a ver, a poza en escena é importante tamén. E hai algún detalle de decoración que usaches alguna vez que hoxe en día dices, para que usaría isto? É dicir, que fricado. Por exemplo, as pipetitas estas non se usaches que metías un puño de aceite e chuzabas aí a pipetita ou cosas así. Teño que dicir que non fai moito nas bodas, nos aperitivos, en algunha utilizaba, porque son os aperitivos de bodas e tal, sí que son resultóns e tal, claro. Pero non, na carta creo que nunca estuve. Pero sí que ao mellor algunha flor seca que dixen que isto non sabe nada ben, ademais, tío, para que lle metin... Ou as verificacións, que agora está moi de moda, por exemplo, verificación, sabor, que sei, limón, sabor non sei que, dices ti, decoras, dices ti, que isto
si teño un bo produto, para que lle metería tanto tempo isto que ao final a veces queres, non? Sí. Ou non sei se pecas de creativo, non? Que a veces ves produtos Sosa que teñen tantas alternativas que dices ti, isto vou usalo. Non sei, non me acordo do produto, pero hai un produto que botas en aceite que dá como unha nube blanca. Como un polvo. Sí, como un polvo. Iso comino en varios sitios e digo eu... Eu utilizo. Utilízalo, non? Si teño un rollo con pimentón, que Claro. facemos un polvo de pimentón. Claro. Hai conozco sitios que fan como ca grasa do xamón, un polvo de xamón. Claro. Está bo, é un pouco dulce e agarrasche un pouco ardentes a veces. Claro. Hai que sabelo... Claro. Claro, para min ese é o exemplo de que... Hai que sabelo facer ben e que non sea moi cargante. Unha cousa pequena, eu sempre estou moi encima dese tema do pimentón Que non porque lle cargue. se moito non aporta nada. Eu creo que resta porque se che quedan os dentes, joder. O sea, Pero se un puntiño dalle un punto, bueno, está ben. eu tuve entón esa época de quero probar diferentes produtos. Sí, no, ainda teño, eu son inquieto, se me din tal, e me trae pa aquí que vou probar tal. Aí está a novedade, traen a ver que fai. A ver que fai, Sí, porque ¿no? joder, hai que estar tamén un pouco o día das cousas que hai por aí e despois ver se che funciona ou non che funciona. Claro, non é un nazi da tradición, de decir, bueno, puedo meter algo japo, pero polvos non quero. Tiras falde, ¿no? Bueno, pues a presentación dos pratos me decías que, bueno, importante, pero tampouco abusar. E logo o prezo da carta, non sei se ti interfires nos prezos e a veces tamén se di, e isto é pues, para a xente que lle pode resultar curioso, non? Que dices, pues, hai produtos que bueno, pues hai moito e o prezo se lle dá un valor ou outro. Iso tamén crees que ten importancia según o prezo que se lle poña un plato a outro, e se hai moito subirlle ou baixarlle. Non sei se me explico, en ese o mundo dos prezos que é un mundo moi interesante. Eu son o que poño os precios, no barro, bueno, eu poño, supervisa, somos un equipo, ao final, tanto a directora como no Bárbaro tamén, María e tal, todos viron os precios, estamos de acordo, pois o que ten que ter ao final é que os platos, ao final isto está moi ben, cantan nos cociñar e tal, pero é un negocio e ten que ser rentable, entón hai que poñer un precio que sí que a xente non vexa como que é caro, pero ao final se ti estás poñendo unha costilla de Angus de puta madre, tela que cobrar, tío, que non podes, senón tes que baixar a calidad, tes que buscar algo intermedio para que a xente poda acceder a eso, pero tes que pagar os sueldos, tes que pagar a materia prima. Claro, ao final buscades un equilibrio un pouco entre ter bo produto e que tampouco, non? É dicir, oye, pues se me de por 500 gramos, poño 250 que sea plato para unha persoa, pero hai que pagalo, ter bo produto, non? Correcto, pues podelo collelo para compartir, non podes poñer unha ración. Ten que ser algo que ti podas facer un gramaje que poida pagar a xente, vamos, que sea asequible. Por exemplo, en Talaso temos caviar, tamén caviar de beluga. Hai que canto gustéis. Son latas. Veñen en latas. Antes metían un plato, nun brioche, pero íbasenos un pouco das mans porque, joder, si hai que botar... Aparte que ter unha tana na man, non? Hai que botarlle 10 gramos desto. Dividíamos con unha cucharilla que hiciera media. Febíalo ali. Eu era o primeiro, que aí van 15. Vou botar un pouco máis, porque... sabes? Ao final o que fago é sigo tendo, porque sí que hai xente que lle mola e que o demanda, pero vendo por latas. Veñen na lata vendo. Pero cal é a mellor forma de gustar unha lata de caviar? De degustala? Pa min? Pois pa min é con un brioche con mantequilla quente e aí chimpún. Ou mólame moito con stick tartar. Con tartar de carne mólame moito tamén, con ostras, está bestial. Está ben. E a lata se pode saber canto gusta, por se alguén ten antoso de ir aí. En Talaso ahora mismo creo que temos unha lata de 30 gramos, creo que está 80 euros ou cerca de 80 euros. No, claro. É un capricho. Tarta de aniversario, bueno, 50 anos casado. Son 2 cucharadas, Sí, non? Sí, pero está moi bo. 2 cucharadas, se arrenxes un pouco máis, pois poden ser 6. O sea, estamos vendo viño blanco, entendo que che gustará, non? Che gusta o viño. Sí. A importancia da maridaxe tamén, non? Ter bons viños, acompañar unha comida de... Si, nós cada vez estamos formándonos máis, o equipo en tema de viños, apostando por proxectos tamén mantendo os clásicos, non? Pero apostando por proxectos pequenos, xente que o está facendo ben,
un pouco nesa línea vamos, sí. E viños galegos de fora? Pois viños galegos, claro que sí, temos que ter viños galegos moi bons. A min tamén me mola pois ter unha parte internacional tamén, pois Riesling de Alemania, Portugal evidentemente temos que ter porque estamos aí ao lado. Sí, eu non descarto nada, sí, sí. Como é o día a día para ti nunha cociña? Che gusta ir por a mañá a recibir pedidos, organizar a produción dese día para cociñeiros que non teñan esa curiosidade? Como che gusta a ti organizarte un día? Pois eu chego, normalmente o que fago pois sempre suelo ir por compras, a ver se hubo algún compras, se estou en Talaso, compras e administración están na mesma oficina, entón aí xa aproveito. Tema de xente, sempre estamos buscando personal. Sobre todo se hai unha boda, non? Porque se hai unha boda de repente te falta algo importante, iso supoño que irá con previsión. Témolo ben controlado, aparte eu teño ahora a verdade que o tema do bárbaro os pedidos estados levando casi todos Miguel, que é o segundo de cociña en Talaso. A verdade que é un crack, o fai genial. Sin él, a verdade, non creo que fora posible que pudiera destinar tanto tempo ao bárbaro. Bueno, pode pasar que se che pase algo, pero non suele pasar. Sempre nos colgamos todos os domingos as órdenes de servicio nun tablón e, hostia, vémolas todos os cociñeros todos os días, que se nos pasa un pode ser, pero a todos non pode ser. En algunha boda pasou que decía, hostia, chegou o día, isto falta. Que esa prescribira, ¿sabes? Desde en esta boda falta unos isto e dixemos, bueno, non creo que non tengo, cambiámoslo por outra cousa, casa no congelador aí. Así moi bestia, a verdad que non recordo ter un rollo así moi bestia, sabes? Que sí que me acordo nos escutos cando traballaba. Iso de outro sitio. No, joder, aparte que quero moito a xente ali, pero sí que nos pasou que hubo un error, non sei, non recordo moi ben se fora de comercial, de que fora que a boda estaba posta como para a tarde, tío, estábamos no servicio de mediodía, eran as 12 da mañán, oye que están chegando en unha hora, chegan os invitados. Como? Perdona, se a boda é de tarde. No, que debió haber un error aí e a funcionar, a correr e al final ese estrés dentro e fuera parece ser que non se notó. Claro. Iso pasa nas cociñas. 10 minutos antes do servizo fora está todo controlado, pero na cociña sí. hai que correr que non chegamos. Gustache a cociña de un pouco de creativa, de decir, pues, algúns produtos sosa para crear e tal. Como te mantes actualizado? Gustache, mandache algunha referencia, algún comercial? Vas vendo ti nas redes? Sí, nas redes. Bueno, nas redes tampouco me fijo demasiado, pois un pouco cos proveedores, intento pois ir a algún sempre congreso, Madrid Fusión gastronómica, pois ao final aí sempre ves cousas, e sobre todo ir a comer por aí tamén. Recomendas Madrid Fusión ou non? Eu nunca fun, teño curiosidade. A min gustame, joder, porque ao final ves xente da profesión ali, proveedores que tamén van ali, que te sirven a ti que tamén están ali, estás un tempo un pouco vendo cosas, novedades, sabes, cociñeros que tamén conoces e queres ir ver, estás vendo novedades e tamén eso é como un pouco de distracción e de ocio, sabes, ao redor da gastronomía. E aparte que ali ao final están todos, ¿no? Os grandes cociñeiros, as innovacións que traen de fora de outros países. Que traen de fora que, vamos a ver, hai cosas que non valen pa o nivel que do que facemos aquí, o que fago eu, polo menos, sabes, a min. Pero sempre é interesante estar actualizado, joder, non, que problema hai por eso. Decir, vale, está moi guai, eu isto non o podo facer, ou para min non vale, pero joder, sei que se está facendo isto, tío. Que punto de partida usas para crear un novo plato? Eu creo que empezo polo produto, quero meter isto, que vin ou que provei ou que tal, provei isto aquí, pero eu quero facelo isto deste xeito, pero empezo polo produto e aí voulle dando color e nombre. Eres dos que lle dá moitas voltas, que estás pensando, bueno, vou añadirlle isto, día seguinte dices, no, foi isto mellor non lle añado, vou añado outra cousiña que creo que lle podes añadir, ou os probas os platos, ou na túa cabeza xa pintas un plato que pode ser máis ou menos viable. Xa o pinto viable, xa me imagino un pouco como vais a ver o tema, despois hai que probarlo, pero é un proceso o sea, se cambia ahora a carta que vamos cambiar ahora a final de mes, principios de junio, e desde que cambiei xa estou pensando en cousas novas que me vou encontrando, que vou probando, xa as vou metendo aí e escribo nun
nun Word, cosillas que me vou pensando e despois xa vou maquinando durante todo o ano hasta que cambio a carta. O coche, o trayecto do coche de Calaso a casa, é verdad. É onde máis vou maquinando dese tema. Sí, sí. E normalmente para a preparación dun plato tes algunha estrategia, por exemplo, pues quero meter o solomillo, non? Por dices, a guarnición, non? Tes algunha estrategia, porque normalmente se fala moito da viabilidade dun plato a hora de facelo, sobre todo en servizos fuertes, é dicir, non podes meterlle 50 ingredientes, igual tens que ser unha guarnición o produto, pues 2-3 detalles. En vez de con, vale, guarnición, produto e algún detallito ou... Guarnición, produto e algunha decoración, non sei, algunha salsa ou algo, pero non che sabría decir exactamente como o gestiono eso na miña cabeza. Vai salindo, tamén me axudo moito tamén co equipo, porque a veces eu digo, hostia, podíamos facer isto así e tal, e quedame mirando todos en plan, tú estás colgado. Eu que sei, e incluso a veces faise dunha maneira, eu non poño todos os ingredientes porque sei, teño dudas, e poño, imagínate, solomillo, non sei que tal, e non poño todo o que leva, non hai que poñer todo o que leva o plato. O sea, claro. Empezamos facendo dunha maneira, eu xa lle digo, bueno, mirades a operativa, e se isto é operativo, porque eu tampouco estou no servicio preparando a mise en place todos os días, sabes? Pero o jefe de partida sí que está aí todos os días preparando esa mise en place. Ao final é o que me di, tío, isto non se pode facer, ou que eles tamén aportan as súas ideas, sabes? Xa. Ou eles fan, de repente un día parecen, hostia, fixen isto, e xa lle collo o tema e xa me guardo, e dixen, hostia, pues isto vámoslo poñer a funcionar, sí. Claro, sí, ao final os cociñeros que ven todo o día sempre che poden axudar a xestionalo. E, bueno, en último apartado, antes de entrar nas preguntas guais... Estas non eran as guais? Non, estas son as de a xente que... pa o cociñeiro da pé, non? Que diga, a ver como é o chollo. Bueno, a ver, logo tamén esta sala... A importancia de non gustarache que os platos sean ben referenciados en sala, que o cliente non se lle guste as referencias, non? As referencias que teña o cliente do plato. Gustache tamén que sepan como se cociña un plato. Oye, pois isto é brasa. Explica ao cliente que se come brasa vai ter estes matices. Sí. Bueno, eu aí teño sentimientos encontrados. O sea, sí que me gusta que o camarero lle diga o que hai, lle explique o plato, pero non me gusta que sea unha cosa moi cargante. Sabes? A veces os clientes están falando dos seus rollos, aí tal, e vas ali, que me pasa a mí, a veces vas a un sitio, mira, tes que comer isto por este lado e comenzar por este lado. Hostia... Que a veces eu tamén fago algunha recomendación, eu empezaría por este tal, pero non me gusta ser moi cargante con isto porque dirán o plato, paguei no eu, bueno, comer por dar algunha pincelada de como quere, pero non ser moi cargante con ese tema. E logo as xestións das críticas, como as levas? Se alguén di, pois isto non me gustou, ou a veces o tema que está ahora de moda que en Google, que hai xente que é un pouco mala, tuvo todo ben, hubo un fallo e di, moi mal todo. Pois non depende de min. Ti suele afectarche esas críticas, decir, oye, un de 100 aí... Antes afectábame bastante, verdad, non che vou mentir, pero ahora, verdad, que pouco me paro con eso. Evidentemente, se hubo un problema noso, estampame, que hai que mellorar o tema, claro que sí. Se pois aliamos con algo, ou a veces tes un mal día, tío, e alías e non che saleu no punto, ou porque ao final somos humanos. Eu creo que tamén se nota. Parece que o tipo do taller podes equivocar e non facer algo ben. Que pasa na cociña? Que en directo non se pode repetir xa. Saleu mal. Claro, se tipo taller chatornillou mal a roda, saíches da carretera e tal, bueno, o taller non... O taller igual non é o mellor exemplo ese, porque igual te podes matar. Pero que sí. Pois un profesor pode ter un mal día e estar pois un pouco peor e non explicar o tema ben e non pasa nada, pero ti tes un mal día e non lle sacaches o solomillo ben a persona justamente adecuada ponche unha crítica. Normalmente notase, creo, cando eu as miñas experiencias son que o que unha crítica boa xa di, porque che di, pues 4 ou 5 cousas e a quinta che di, bueno, en isto pues fallaron un pouco, e logo que a crítica mala che di, todo moi mal, total, aí xa sabes que pues tería un mal día e de saber que non pode fallar todo. É que eu sempre digo, é que todo mal, de verdad que todo mal, é que hasta nin querendo podes facer casi todo mal cando vas comer. Pero bueno, hai críticas positivas e se ti aliaches, se tuvemos un mal día e hai cousas que podemos mellorar, ou se hai algo que non está saindo ben e repetitiva, claro,
entonces evidentemente sí, pero se ti xa ves como é crítica, se é unha crítica afilada para joderte, ou xa non lle presto moita atención. Bueno, teño as últimas preguntiñas. Que planes de futuro tes? Que te gustaría facer? Hai algo que digas, oye, pois isto me falta, a ver se podo conseguilo? Ou en que punto estás? Pois ahora mismo, a verdad que estou... Estás liado, non? Estou liado, estou liado porque estou con este tema do Bárbaro, do restaurante Faro. Temos tamén o grupo ten pois unhas jamonerías por aí que estamos pois actualizándolas un pouco. Estou liado, a verdade que levo tempo aquí nesta empresa, estou contento, estamos aí liados con cousiñas. Despois teño na estrada a nivel personal, que é unha cousa que levo aí, unha que estou plantando albariño, ou así, o tema que levo que... É dicir, vas a meterte co viño e producir. É o meu tema personal que estou, pero porque me gusta. Pero logo se podría comprar ese viño. Se pode, primeiro hai que beber, a ver se pode beber. No, pero en principio por ahora estamos... Eu tiña moito... Era unha casa grande que había moita viña, que arranquei todo e plantei todo... Albariño novo. Cando poderías... Se podría empezar a probar ese viño? Ainda no, hasta que isto fixo o sea, plantei no este ano, hasta dentro de 4 anos, 3 anos non vai empezar a dar uvas. É un proxecto aí que levo, vou todos os días cando vou pola estrada a mirar as plantas a ver como están. Carai, pois cando teñas hai que probarlo. Hai que probarlo. E abrir restaurante propio, iso é algo que te plantearías? Sí, ao final eu creo que o cociñeiro, bueno, sempre pensa neso. Bueno, non é unha cousa que descarte, ahora mismo non vai ser, pero non é unha cousa que descarte. Pero antes de jubilarte, igual te gustaría vivir esa experiencia, ¿no? Seguramente. Que consello lle darías a algún cociñeiro que queira chegar onde ti chegaches, ou consellos básicos para alguén que queira estar un longo tempo traballando nunha cociña? Bueno, pues tiene que tener claro un poco, yo qué sé, es que a veces pero te encuentras personas, pues con el personal, con gente nueva que empieza a trabajar, pues que te pregunta, primero tiene que tener claro lo que es estar en una cocina, as horas que se traballan, xa non as horas, porque nós non traballamos nun talazo, non é unha locura, non é unha cousa que estés explotado aí de facer 16 horas, nada, pois faz 8 horas, 9 horas, como pode. E traballar venres e sábado, non? Exactamente, eso é o tema, pois que a xente cando vai comer fora da casa normalmente os fines de semana, pola semana tamén, pero os negocios de hostelería aquí por hora en Galicia, os fines de semana hai que abrir porque pola semana solo non dá. Entón, eso é... Hai que ter claras prioridades, vale? E tenche que gustar. Eso é básico. Se non che gusta, tío, é mellor que fagas outra cousa. Iso pasa a min. É certo que traballar os fines de semana é duro, pero logo entre semana penso, vou ao supermercado e digo, traballaría aquí? No. Vas a outro sitio, traballar isto? No. Ao final me dou conta de que prácticamente non traballaría de outra cousa que non fose cociñeiro. A putada de horario. Pero outro traballo, ao final, para estar nun sitio onde non disfrutas, a cociña dache moito. Se che gusta? Se che gusta, sí. Evidentemente hai días peores e temporadas peores e mellores, pero tende que gustar, senón... Tens que estar seguro que che gusta o que vas facer, porque é o que vas facer o resto da vida. Viaxaches a algún país onde comeras ben? Sí, non fixen viaxes destes de David Muñoz de irme a comer cucarachas. No, a Tailandia, por aí nada, non? No, máis normalito todo, pois Roma, París, Londres. Sorprendeume moito as Azores, tío, porque non iba con unha idea de que fora a comer de puta madre, e que non é que coma, o sea, non é unha gastronomía, unha alta gastronomía, pero sí que hai produtos moi guais, as cracas, por exemplo, mariscos así moi, sabores moi naturales, moi primarios de comer en crudo, de comer así un pouco cocido e tal, de mar, que me molou, a verdad que me molou moito. A viaxe en sí, ao final é todo, a viaxe en sí e a gastronomía me molou e non iba con grandes expectativas de gastronomía. Nos Azores está moi ben o cocido que fan de baixo a terra, non sei se o probaches. Correcto, tamén. Que ca calor do volcán, sí. Meten na pota todos os ingredientes do cocido que podemos facer aquí, non parecido, tápano, depois creo que en verán son 5 horas en inverno son 7 ou 8 horas. Non me acordo, pero sí que o probamos, sí. E probei moi rico. Teñen pulpo tamén. Tamén teñen pulpo, sí. Son moi comuns os buffets, non sei se foches algún. Eu fun a un super barato, creo que eran 18 ou 20 euros e tiñas de todo. Sí.
Eu, no buffet non fun así como alquilamos un coche nos pueblos que íbamos encontrando, paramos ali a comer en algún sitio así, casas como de comidas, e a verdad que super barato. Sí, moi barato, sí. É bastante guai, pero non fixen un viaxe destes exóticos, a verdad que non fixen, non. Bueno, ahora sí, ahora xa Javier e os seus gustos. Chef galego que máis che guste ou que máis che influenciase? Pepe Solla. Por qué? Bueno, porque igual co que máis relación tuve últimamente, porque fixe un 4 mans con el, puden estar na súa casa traballando como de prácticas, meu equipo estuvo ali con el. Eu diría que Pepe Solla e Miguel González encántame tamén moito en Ourense. Impón moito ter estar metido na cociña, Pepe Solla. Como ten organizado todo, como... Claro, eu decía, chicos, vou intentar estorbar o menos posible, vale? Porque ao final aí sí que vai todo moi medido, moi tal, pero bueno, ao final é unha xente genial, é un equipazo, estás moi a gusto ali, eu estuve super a gusto e portáronse genial comigo. E algo que te sorprendes, igual o silencio, a forma de organizarse, todo moi metódico... Dices, coño, como van isto así? O que máis me sorprende é as probas e as voltas que dan aos platos e todas as probas que teñen ali na parte de arriba para sacar un plato, sabes? Que ao final como o laboratorio arriba, ten ¿no? moito curro, tío. É unha cociña moi distinta que fan outro lado, pero ten moito curro, sí. E restaurante galego preferido? Que non sexa os teus? Vamos a falar de aquí de Vigo, pois sí. Dos que máis me gustan de Vigo pode ser Otilio e Niño Corvo, seguramente. Por qué? Que o que che gusta dai ou a cociña? De Niño Corvo encántame o tema do peixe, que traballa genial, crudos e tal, mólame moito. Otilio dixenche dous, pedícheme un. Bueno, dous sirven como se queres decir tres. Hai moitos máis, en Vigo comese moi guai en moitos sitios, pero son así dos que tal. E Otilio, bueno, o local encántame tamén, teñen unha carta de viños bestial e comese moi ben, a verdad que sí. Eu estaba enamorado do primeiro Otilio, aquel Otilio pequeno, non sei se coñeciches. Sí. Aparte estaba estudiando cociña, entraba por ali, viñamo camarero co guante para servir o viño, e digo, isto que a carta era todo estaba... Está todo buenísimo, fano moi ben. A verdad que en Vigo quedame moitos, porque o Patouro vou moito tamén, a Bouzas, a verdad que si con Benin me levou moi ben tamén, que se comese guai. Sí, aquí tes, cada vez máis, siguen abrindo, hai moito ponte escoller. Supermercado Confianza, tes? A verdad que non. No, porque mira, eu como 2 días a semana na casa, non como máis días. Se pode decir supermercado de confianza. Sei, os que hai, eu compro moito en Mercadona, por exemplo. Sí? Eu compro moito no Alcampo, de aquí de Colla. Sí, sempre vou, teñen hostia de pescado ali, e a veces eu jodo a miña peixeira, a veces que pido un peixe, e dime, no, de eso non hai. Digo, hostia, como non hai? Se fun eu ao campo, teñen ali, no Alcampo non tes, tío, joder. Sí, pois ao campo suelo ser. A pescadería increíble do Alcampo. Sí, produto de lonsa teñen un montón. Claro, por eso vou, sí. E quinta gama que te guste, pois xa non para restaurante, digo para ti, pois a tortilla que van al campo, el pollo asado espectacular. Cero. Nada, non? Non tes o paladar queimado, non? Como moita xente que di, a lasaña que comprei envasada 2 minutos al microondas, increíble. Cero. Non. No te puedo decir, es que no, de eso compro cero, de verdad. Sí. Consumo, no sé qué, consumo en mi casa se come mucho pescado, los días que como en casa, comemos moito aguacate, mango, miña filla é unha enamorada do aguacate, do mango, sí. E que hai sempre na tua neveira? Un viño blanco, sempre hai embutido, date conta que volvo a decir como 2 días a semana, pouco, sí. Porque é moi pouco. Yogures e aparte pasache como a min, tes que ter e compro no día, claro. Non, eu na miña casa non fago unha compra como facía eu cando se facía meus pais cando era pequeno, unha compra para semana. Eu hoxe fun a comprar para comer e mañán vou a ir a comprar para... mañán non libro, pero o día que libro vou a comprar para comer. Claro, eu igual, eu se merco
ten que ser para comer, pois eses como moito fora entre semana, porque aproveito pois para comer fora, Claro. final tamén me gusta, entonces non é o típico de, bueno, teño aquí brócoli, calabacinta que está toda a semana se vai comendo, non, ao final comes 2 días, e se non o comes, iso logo pasa unha semana e pudre. Exactamente, se vou, pois sempre solemos comer o martes, sempre suele ser día de peixe, ou merluza, raya, ou así, sí. E aparte que teño chip tamén ese de que dicías ti de non tirar productividade, entonces bueno, isto hai que non, porque antes eu cando era pequeno pues tiñas yogures, froita ali Claro. a mansalva, logo colles a da baixo se estaba podrida ou comprabas e metías diante do antigo, no, ahora tens que facer ese tipo de cambios. Claro. Almorzas algo especial todos os días? No. Non? Ayuno? No, ayuno tampouco. Café con leite nada máis. Pero non. Nada máis, nin donuts, nin nada. E cando tes antoso, que comes? Cando teño antoxo, que como? Alguna gochada, non me digas un sándwich. Gochada. Algún doce, chocolate, Sí, algún salado. son moi dulceiro, eu. Sí? Sí, non debería tomar tanto. A veces intento non tomalo porque sei que me flipa, pois Pero igual. é caleo doce, gocheseado, algunhas galletas ou así. Pois seguramente o que máis me mola así de dulce de ir, hostia, voume comer dunha atacada, os filipinos. Sí, ¿no? Mólame moito. Os filipinos, o chocolate en general mólame bastante, sí. Ingrediente preferido para cociñar? Ingrediente preferido para cociñar, hostia. Eu teño o meu, Sí, a ver cal é o teu, a O ver meu é o allo. o allo. O allo, tío, que é masia. Pode ser tamén co meu, tío. Ahora que o dis, o allo, a cebola, sí, a mezcla é bestial. Pero máis que o comentaba outro día con un amigo cociñeiro. O allo, tío, é que dá ben utilizado, dá moito sabor, como un potenciador do sabor. Para mí un potenciador do sabor. Que ben utilizado non se nota moito, pero dai unha masia aos guisos, a Sí, algúns salteadiños, e algo aparte marinados. é moi distinto a comelo nun sofrito. Claro. Pode funcionar en un adobo en crudo. E pode funcionar laminado, tostado, sin que este queimado como tipo chip de allo. Claro. É moi distinto de todas as maneiras. Pode ser comigo. Sí. Con meu tamén sea o allo. Pois estaba pensando o que máis suelo utilizar para todo, eu sempre lle meto tamén seguramente allo a todo. Pois sí, mira. apunto mo allo. Bueno, e o teu plato preferido para comer? Meu plato preferido para comer seguramente sea merluza, tío. Sí, sí. Tes algún punto aí de o vapor? O Algún... vapor. Sí? O vapor. Con allada, con... Sí, ¿no? Tradicional aí, sí, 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 con vinagre. E, bueno, eu meto allada, meto unto. Sí. Son da estrada, joder. Unto? Sí, sí, sí. Hostias. Sí, sí. E vinagre tamén, te faz como Sí, unha... hombre, claro. Vinagre sempre. Sí. Aceite, allo, cebola aí facéndose, un trociño de unto aí no medio, e despois meto yo pimentón, e para cortar que non se queime o pimentón, un chorro de vinagre. Carai. Sí, sí. Pinta ben, picante nada. Non lle metes unha guindillita ou algo así. No, no, no. Bueno, nada, quedanme 3. Bebida para acompañar unha comida, entendo que viño blanco sempre, Sí, ¿no? sí. E desde doce ou de salgado? Son dos dous. Prefiero, o sea, son dos dous, non che podría decir. De cociñar salado, pero de comer os dous. A doce, non? Sí. E bueno, ahora a última. Se Javier non fose cociñeiro, que sería? Que te gustaría ser? Puede ser futbolista, xogar no Celta e... Non sei, tío. No. Que sería Javier se non fora cociñeiro? Eu o que digo que mólame moito conducir. Sempre digo, eu se non tal sería repartidor, tío. Sí, sí, de un lado para outro. Non me gusta estar nun sitio a lo mellor aí son bastante inquieto. Pero camionero de irte varios días a repartir a Francia aí, no, de andar por aquí Sí, ¿no? de garito en garito. Sí. Repartiendo lechuga para ti, para outro. Sí, algo así. O da fruta, ¿no? O da fruta, sí. Que non colle moito peso. O da fruta ou do peixe. Porque o das bebidas é jodido que levas Sí. moito peso. Aí non... O do peixe tamén igual. Sí, O do peixe. repartidor así. Pues nada, aquí van as 50 preguntas. Non sei se algunha... Botaches algunha en falta e se non me preguntou por isto. Non sei, pensei que iba a ser como a resistencia. No, Sí, que no, va moi ben. Hombre, que digo, canto ganas de canto...
Pouco de todo. Sí, no. Está ben. Pues nada, Javier, graciñas por virte, por contar a túa experiencia. Recoméndolle moito o Bárbaro, porque é increíble, está en Bayona, aparte ahora en verán, que os días melloran, a xente vaise pa costa, que vayan a probalo, tes unha cociña aí de brasa espectacular. Moitas gracias. E así que vayan e que proben. Vale, moitas gracias. A verdad que foi genial. Sí, maravilla. Perfecto. Graciñas. Nada, a vos. Ata outra. Chao. Historias por doquier, con Adrián Barreiro.